Na súa terceira visita institucional a Silleda, o delegado da Xunta en Pontevedra recolleu o novo proxecto de construción de sendas peonís na PO 204, a altura de Manduas. Consiste en facer un tramo máis de aceras para darlle continuidade hasta a zona da iglesia. Estamos a falar de alrededor de 400 metros máis de aceras por os dous lados, porque entendemos que, ou así nos lo plantexa a alcaldesa, que desde logo é un tramo moi transitado pola xente, que tamén se nos plantexa por parte da alcaldesa ampliar desde a iglesia hasta a entrada que vai po campi, po albergue, que van moitos peregrinos, sobre todo este ano do Xacobeo, que serían alrededor de uns 400 metros tamén por un lado de unha senda peatonal. O delegado non pechou a porta a ampliar o espazo de aparcamento na zona, iso sí, sempre cando algún veciño ceda terreos. Unha operación que comezará a negociar o Concello. A rexedora agradeceu a disposición de Cores Tourís e denunciou a dificultade para acceder aos expedientes. Unha dos problemas que estamos a ter aquí no Concello de Silleda é encontrar os expedientes que nos están dicindo que foron reenviados, pedidos, peticións, etcétera, etcétera. Nos avisamos ao delegado e estamos mirando o que sí queremos pedirlle.